As negociacións entre BNG e PSOE para formar goberno en Pontevedra continúan abertas, pero mentres non se pecha un acordo, os concelleiros nacionalistas e o alcalde definiron a estrutura do novo executivo local. Queremos lograr unha administración máis eficiente e racional, adaptada aos novos tempos. Tamén tomamos esa decisión en base a que dixemos, por activa e por pasiva, que íbamos a abrir unha nova etapa. Un dos cambios máis relevantes a portavocía do goberno que recaerá no propio Miguel Anxo Fernández Lores. Tamén asumirá as relacións con outras administracións e a coordinación política. Despois da campaña dixen que tomaba nota tamén, non? E de que iba a tomar nota e, polo tanto, ter unha maior presencia persoal como alcalde dentro das decisións que se toman e presencia tamén a todos os niveis da política municipal, non? E iso é o que está recollido nesta organización do novo goberno, non? Máis coordinación, máis presencia pública, máis responsabilidade. Eva Vilaverde ostentará a primeira tenencia de alcaldía. Polo demais, o goberno estará dividido en 5 áreas. Servizos centrais inclúe a área legal e económica que asume Raimundo González. E servizos non territorializados que con Vilaverde a fronte encargarase, por exemplo, da xestión de recursos humanos, do patrimonio e de protección cidadá. Dentro da área de territorio e ambiente, planificación do territorio estará a cargo de Carme da Silva, mentres que María Xosé Villeira, que se estrea como concelleira, asumir a xestión ambiental e territorial. Estes cambios, que son profundos, si se quere revolucionarios, afectan á estrutura do goberno e a todos e cada un dos membros do goberno, comenzando pola alcaldía, que pasará a exercer directamente máis funcións que até o de agora. César Mosquera será o coordinador de servizos municipais e urbanos, mentres que dentro desta área, Xaquín Moreda asumirá a xestión dos servizos urbanos básicos. A quinta área de Igualdade e Promoción do Benestar estará coordinada por Anabel Gulías. Ela asumirá Igualdade, Benestar, Promoción da Cidade ou Actividade Física, entre outras responsabilidades. Demetrio Gómez, pola súa banda, encargarase da dinamización social e cultural.